Volve unha edición máis de Paisaxes Sonoras. O festival organizado pola Mancomunidade de Barbanza Arousa celebrarase no mes de agosto, do 23 ao 25. Esta mañá tiña lugar a súa presentación oficial, un acto que contou coa presenza do presidente da Mancomunidade, o alcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral, e os concelleiros de Cultura dos 4 concellos que a integran, ademais da xerente da entidade, Fátima Cachafeiro. Nesta ocasión, os artistas convidados serán Abraham Cupeiro, Uxía Ruibal, de Rapans e Xurxo Fernández e Pans en Front. O festival arrancará o día 23 de agosto coa actuación de Abraham Cupeiro en Boiro, ás 8 da tarde no Pazo de Goiáns. Seguirálle o día 25 ás 12 do mediodía o de Uxía Ruibal en Ribeira, no Parque Periurbano de San Roque. O seguinte concerto será o de Rapans na Pobra, ás 8 no Miradoiro de Cabío. Para poñer o broche final en Rianxo día 25, ás 12, con Xurxo Fernández e Pans en Front, no Pazo de Rianxiño. Dende hoxe, as entradas xa están á venda no portal A Taquilla, sendo únicamente abonos para os 4 concertos, cun custe de 20 € máis gastos de xestión.